En Pontenadal, máis de 30 expositores ofrecen artigos de coiro, madeira, cerámica, téxtil, todo feito cas mans e, sobre todo, con moito agarimo. Nos ofrecemos regalos feitos a mau, de madeira, con gravados. O noso produto estrela son os focos, por suposto. Inda que temos outros moitos artículos como bolsos, cinturóns, pulseiras. Isto é un traballo artesanal totalmente. Estos son, unhas conchiñas que recollo cando me vou a bañar, así por aí. Estos son os cristales que topo tamén por aí tirados. E que os dibuixo. Isto é a típica cerámica tamén de alguén que tirou o escombro á playa e a foi pulindo o mar. Polen, teño cremas, caramelos, todo derivado da colmena. Temos bisutería como pulseiras, colgantes, llaveros, temos libretas, temos cuadros que se pintan con arcilla de modas. Tenemos, ya te digo, artesanía de diferentes partes del mundo. Apoyamos también el comercio justo, todo tenemos aquí de comercio justo. Nas Nadaladas do Teucro, os artesán repiten cita dende hai anos. E para pontevedreses e visitantes, este mercado é parada obrigada durante as festas. Xa levamos, non sei, moitísimos anos, 15, 16 anos, non sei, perdín a conta xa. Casi desde o principio de todo. Sobre unos 15 años más o menos que tenemos de participar en la feria. Yo llevo muchos stands, yo no me acuerdo, yo creo que desde el primero al segundo que hubo, yo debo de hablar de 15 o 20 stands. Achéganse a carpa instalada por zona monumental para buscar agasallos diferentes. Home, sobre todo nestas datas sempre buscan un agasallo aí algo diferente, non sei. Eu creo que sí, que a xente tamén lle gusta regalar cousas diferentes. A artesanía é o que ten, nunca hai dúas cousas iguales, é algo moi personal. Entonces, eu creo que eso que tamén a xente busca, que non sea todo igual. Mucho, sí, además un regalo hecho a mano gusta más, artesano, siempre es un detalle más cariñoso, ¿no? O yo lo considero igual. Yo las cosas que hago, de verdad que las hago con mucho cariño, desde luego. Ademais de tendas do comercio local, asociacións como Alba ou Amencer poñen a venda o traballo de todo un ano. Esto es todo hecho arriba, en el taller de Alba, que es una asociación, y yo soy el que decoro las piezas. Traballan en equipo, cada un fai a parte que mellor se lle dá, e todos colaboran no proceso de elaboración. Pontenadal permanecerá aberto ata o 5 de xaneiro na Praza do Teucro, de 11 a 2 polas mañáns e de 5 a 9:30 polas tardes. Só pecha mañá, día 25 e o 1 de xaneiro.